Do tenis pasamos ao remo e é que a Pobra do Caramiñal acolle esta fin de semana o Campeonato Territorial Norte de Traíñas. Preto de 10 clubes das provincias da Coruña e Lugo daránse cita na vila buscando a clasificación ao torneo autonómico. O sábado e o domingo estarán protagonizados na Pobra polo remo. A Ensenada pobrense acolle o Campeonato Territorial Norte de Traiñeiriñas, onde alrededor de 10 equipos buscarán a clasificación á fase galega. Unha localización privilexiada e ben valorada a nivel nacional, algo que recoñecen dende a Federación Galega de Remo. Xa sabemos que o campo de Bateis é un campo, pois aquí o de Puebla, pois dos mellores que hai a nivel nacional, pero de Traiñeirillas que se pudo haber disputado en calquer lado, pois tamén ven para aquí. Iso non é por outro motivo que pola disposición do clube en traballar e a prol deste deporte, non? E penso que foi un acerto dende a Federación Española e dende a nosa federación apostar por esta categoría, porque xa non só é que os rapaces teñan continuidade na súa práctica deportiva, sino que os muelles pois énchense de moito máis público que se só foran as outras dúas categorías, non? A verdade que foi un acerto, xa só a nivel deportivo, a nivel de darlle unha continuidade aos entrenos dos rapaces, pero tamén xa a nivel, pois, digamos, vese repercutido nas outras categorías. A actividade remeirá comezará o sábado en horario de mañá. Esta xornada dará paso á do domingo, onde os mellores equipos do sábado loitarán por 2 prazas en cada categoría que dean acceso á fase galega do campeonato. Que se clasifican os dos mellores clubes de cada tanda e o mellor terceiro tempo, e despois, sí, o domingo xa hai que poñer toda a carne no asador e clasifícanse para o campeonato galego os 4 mellores, vale? Quedaría só un eliminado, pero sí, os 4 mellores van para o Campeonato Galego para a semana seguinte que se disputa en Cabecruz. Esta proba sitúa a Pobra na vanguarda do remo galego meses despois do incendio que afectou as instalacións do club local. Convertíndose desta forma, unha vez máis, no epicentro do remo galego. Unha cita deportiva que vai reunir alrededor de 10 clubs da zona norte de Galicia nas categorías de cadete, juvenil e absoluta, tanto na modalidade femenina como masculina. Para a nosa vila é unha honra poder acoller un evento deste nivel que pon en valor o noso litoral, promove o deporte base e reforza o papel do remo no noso concello.